falar sobre os acontecimientos do ano 1978. En abril dese ano formouse a Xunta de Galicia no Palacio de Sismírez, sendo presidente don Antonio Rosón. Ese mismo ano hubo 3 papas na Igrexa Católica. Estuvo primeiro Pablo VI, a sucesión dele estuvo Juan Pablo I, e que enseguida sucedeu-no Juan Pablo II. A partir de aí, en agosto hubo un suceso importante en Santiago, como foi un asesinato en plena Plaza de Abastos, aquí á beiriña destas aulas. En ese mismo ano foi cando en outubro empezou as aulas da terceira idade. E tamén ese mismo mes o referendo, celebrouse a Constitución e quedou aprobada.